a única solución posible para as parroquias é a loita veciñal. E iso é evidente. Da igual o goberno que pase por aquí, que se non hai loita veciñal non se consiguen os dereitos. Que estamos falando de saneamento. No 2024. Saneamento. Depurar aguas residuais. Non verter aguas residuais á natureza. E a día de hoxe, no ano 2024, ninguna corporación, ningún goberno foi capaz de executar isto. De verdade nadie se va a disculpar. De verdade ningún goberno va a solicitar disculpas. E estamos servindo ao rural e ao casco urbano de forma desigual. As persoas que vivimos nos cascos rurais temos menos dereitos que as persoas que viven no casco urbano. E isto é unha realidade palpable. E pagan os mesmos impostos. No caso de Ribadetea, se estamos hoxe aquí, é pola insistencia de toda esta xente. Porque mira que levan traballo, esas camisas azuis levan estado en tantos lugares. O sea, hai que deixarse de promesas e deixar de vender fume aos veciños e as veciñas e decirle que non vai ser posible conseguir o saneamento integral de todo o municipio en 9 meses, porque eso non é real, e non era real no 2023. E non pode ser que volvamos a chegar ás eleccións e volvamos a prometer que se vai a conseguir o saneamento, porque a única forma de conseguir o saneamento integral é cambiar o mecanismo de macrodepuradoras a depuradoras naturais. É o único mecanismo. É que non fai falta ser aquí catedrático da universidade para ler documentos que avalan que en núcleos de menos de 2000 habitantes hai alternativas de depuración que se poden pôr con muitísimo menos custe. Eu non estou pedindo a bancada da dereita, porque a bancada da dereita sei o que hai detrás, sei o que buscan nas obras, sei perfectamente o que buscan, por eso queren un sistema de obras para adjudicar a quen hai que adjudicar, para logo pagar o que hai que pagar, pero a suposto gobernos progresistas que non sexamos capaces de implantar en 8 anos o saneamento que é un servicio básico, e que ten que ser unha prioridade, que ten que ser a prioridade máxima absoluta das administracións públicas, porque é un servicio básico. É como se non tiveramos agua quente. É que hai que empezar por aí. É que non podemos estar facendo outras cousas se non temos saneamento. É que asumimos, normalizamos non ter saneamento. E só insistir. Grazas, porque é o único camiño que hai. A loita. Sempre eu digo a todos os colectivos que veñen por aquí. O único camiño que temos a cidadanía é organizarse nas rúas, organizarse nos colectivos veciñais para loitar, loitar e loitar. E así como se consiguen os dereitos, eu que tamén son veciño, grazas, porque é a única forma que temos de conquistar dereitos. Non vos cansedes, porque en común vai estar sempre ao corrón de todos os colectivos organizados. Sempre.